traballo nun medio que foi creado porque temos un idioma de nós, traballo nun medio que a súa función originaria, estatutaria, é precisamente a promoción, difusión, divulgación e valorización do noso idioma. Tamén é certo que na Radio Galega, na redacción da Radio Galega, se escoita moitos menos galego do que me gustaría, non? Claro, o só falar galego cando se encende o piloto vermello que di que estamos en directo, que estamos no ar, a xente non se expresa en galego con fluidez. Entón, cando levan as cousas escritas fácil, porque leen, entón leen correctamente, pero cando hai que improvisar, pois non hai soltura, non hai nin vocabulario, hai meteduras de pata nas subordinacións, hai colocacións de pronomes incorrectos e obedece, creo eu, a unha falta de conciencia por parte dos traballadores e das traballadoras que non asumen que cobran porque temos un idioma. É dicir, eu págame por falar galego, vou non falar o mellor posible, falar o mellor posible, que é dicir que teño que facer un esforzo mínimo máis aló de cando se encende o piloto, non? Entón, eu xa non pediría máis, pero que as 7 horas de xornada laboral se desenvolvese en galego sería para min magnífico. Tamén ocorre unha cousa, que esta falla de dominio do idioma estandariza moitísimo a lingua en niveis moi pobres, non? Entón, porque claro, non hai recursos, non hai... a xente non len galego. E logo tamén eu creo que iso mesmo é o que fai que moitas veces a xente galego falante de seu sintan como alleo, porque ven que é unha expresión moitas veces forzada, que lle falta ese recurso que é o que crea o idioma, que lles faltan os xiros, as expresións, que é o que realmente nos aproximan á lingua, porque a lingua non é só o vocabulario e as palabras, a traducción das palabras, non? A lingua é unha estruturación do pensamento, entón, claro, si non é o mesmo, inda que ti digas que tejo en galego, se diga teixo, non é o mesmo tirar os teixos que facer as beiras. Se non sabemos iso, pois, entón, claro que a xente nos vai a percibir como unha lingua allea, como unha forma rara de falar galego. E para colmo, ainda pensan que a nosa é a forma correcta, non? E ainda sinten vergoña cando van a falar na radio, na televisión, e se lles pon un micrófono por diante, ainda sinten vergoña e din non, é que eu non sei falar, é que eu non falo como a vos, é que vos falades moi ben. Claro, falamos moi ben porque falamos moi estandarizado e case que, por así decirlo, moi españolizado. Entón, estamos reforzando esa lingua, esa mensaxe secular de que canto máis parecido ao español, canto menos popular, máis fino é, non?